Era visto. Elvira no Puscas. Se a xente maior ó, que chega a unha idade e ponse moi mimosa. A meu pai vanlle facer un trasplante de corazón e sei que queren que este con el, que non quere estar só. Capricho. Entón teño que buscar alguén que me quede no bar, un encargado. Non sei. Pero, que do cheo. Non, a min. Deixo a min. Pero que saberé desbordo a hostelería. Se che parece pouco saber estar aquí metido todo o puñetero día... Pero vamos a ver, se vos deixo a vos, isto sería unha ruína. Xo é agora, que sodes clientes, non quero pensar como sería se estuveredes de encargado. Hola, Moncho, e compañía. Hola, Elvira, que tal? Que faz ti aquí, Elvira? E logo non te lembras que quedáramos aquí para hacer román? Sí, piña, como non me vou acordar, parece mentira. A ver, pois que es? Pon outro viño, que estou canso de agardar. A nos 2 cervexas. Tamén un de zorza. Tranquiliños, cerebriño, que non tenes tanta memoria para todo. E se non tes a justo e tedes moita prisa, arrancades para outro lado. Non sei o que facer, terei que buscar a alguén que me quede aquí. A ver, vos, que quería toda esta xente? Eu que sei, quen se acorda. Eu tamén estaba pendiente, Pusca. A mí non me pregunto, que eu non son de acordarme das cousas, e menos de pensar. Don Anselmo quere outro viño. Aquelas da lá, 2 cervexas. Este, unha de zorza. E Moncho e Lino quererán outro viño que están rematando. Bótalle máis manises tamén. Oiches, Puscas, esa camisa hai que lavala. E elixiu a Elvira de encargada, manda carallo. E van repartir as ganancias á metade. Error, Elvira non vale para eso. Pero que carallo, para min é bo. Vai ser como se levase o negocio. Vai ser unha maravilla. Que ricos están estes callos, Elvira, min. No, teñen que estar, pero a mí non me puxeches, cariño. É que a ti sentanche mal os callos, danche gases. Pois, Elvira, este viño sabe diferente. É que lavei as copas, don Anselmo. Para min que non se lavaran na vida, Lavaches as copas, pero que máis? Pero que le, que é o seguinte, Elvira. O baño, xa o podedes usar. Tiven que botar fora unha familia de denociñas que se fixeran fortes ali, pero xa está. Que? Un miño? Invita a casa. Increíble. Que ben leva lo vale. Moito mellor que Puscas. A mí non me botas. É que ti xa levas 3 e sempre me dis que non tomas máis de 3. 3 viños. Pero se cando tiña 40 de febre tomaba máis. Que carallo. Que tan equivocado estaba. Que Elvira estivese no bar estaba sendo un desastre para min. A ver, muller, un máis non me vai facer mal a ningún. Non hai máis viño, Moncho. Se queres podo che dar unha auga con gas ou unha menta poleo. E vai pagando o que tomaches, Claro, pero, Elvira, son o teu home, por favor. A persoa que máis queres neste mundo. Aquí non podo facer distincións. E se vas mexar, mexa dentro, non me fagas como na casa. E vai xa a tapa. Que abaixen as de nosiñas, que carallo. E que? Pensas estar aquí todo o día e non tes noutra cousa que facer? Podías ir rozar atrás da casa, que boa falta fai. Tamén están aquí todo o día e non lle di nada. Eles son clientes, non da familia como a ti. Veña, arrendo. Claro, Moncho, fai o favor de marchar, anda. Venga, Moncho, te fagas pesado. Marcha. Isto non podo algo. Elvira, este bar é outro desde que o levas ti. Isto é unha bendición. É o mellor que nos podía pasar. Adoraban a Elvira. Eu... merda para min. Tiña que falar con ela. Isto non podía seguir así. Que non, Moncho, que non vou poñer orinales na barra para que me xedes mentras bebedes, non. Pois é unha idea, Elvira. E o de poñer os cacharros a metade de prezo é outra. Así vendíamos o doble. Vendíamos o dobre e gañábamos o mesmo, ou non te decatas? Non. E o de convidarte a ti a todo o que tomes? Dixo nada, que non é ético. Papá, mamá ten razón. A ver, quen ten razón? Ela ou eu? Sí, era por falar algo. A xente está encantada conmigo. E teño unha de ideas probar que lles van encantar, xa verás. Parecía que estaba todo perdido para min. Pero esas ideas non foron do gusto de Lino e de don Anselmo. Unha partidiña de parchís? Grazas, Elvira, pero o parchís para nós é un pouco ridículo. Ridículo. Pois a súa nai ben que lle gusta a don Anselmo. Estivo xogando toda a mañá e vai volver máis tarde, Pero como que vai volver? Miña nai non pode saber que eu veño aquí. Ela pensa que estou na novena. E anúnciovos que mañán é o día do cine. Puscas chamaba o día da película de amor e nós imos facer o mesmo. Imos ver Titanic. Elvira, en realidade é o día das películas de taconeo. Os que chamaba o día das películas de amor porque para elas películas de taconeo son películas de amor.
Imos ver Titanic e punto. E puxo o Titanic, a tipa. Tamén, quen contaba con que o Titanic afundise? Que película tan bonita. Ai, que emoción, que o amor pode con todo. Pois eu non entendí nada. Agora que empezaba o bo, que afunde o barco e morre repugnante, se acaba a película. Pero que lle pode interesar algo así? Que película tan bonita. Por favor, unha auténtica merda de historia, home. A ver, quen quere ser a primeira en opinar? Vostede, doña Hortensia. Que doña Hortensia? Ave María Purísima, mamá, que faz ti aquí? E a cousa foi a peor. Hoxe día de trivia. A ver, pregunta para don Anselmo. En que película se di a frase amar é non ter que decir nunca sinto? Como era ali no que vimos xuntos. El fontanero, su mujer e outras cosas que meter. Non, Love Story. Que película tan bonita. E ao final, houve unha gota que fixo rebordar o vaso. Elvira, pomo outro viño, anda. Non me queda. Pois pon unha cervexa. Tampouco. É que estoulle dando outro aire ao bar. Viño non teño, pero teño unha carta de infusións. Recoméndolos estas que son relaxantes. Aquilo foi a sentenza de Elvira. Iso non pode ser así. Queremos recuperar o antigo Puscas. Un sitio onde te tratan mal e podes coller unha infección. Pero un sitio onde estaba justo. Exactamente, Moncho. A miña nai está metida ali todo o día. Isto non pode continuar. Tes que falar con Elvira. Si, home, si eu. A mí non vai facer caso ningún, don Anselmo. Pois algo haberá que facer. É que... Xa está, hai que falar con Puscas. Con Puscas, sí. En canto lle digamos que Elvira está convertendo o seu bar, o seu querido local, o paraíso dos seus amigos, nunha tetería, vai na botar de seguido. Sí, señor, ben pensado. Adeus, Elvira. Adeus, Panchiste. Adeus, Trivia. Que volvan as películas de amor, pero as de Puscas. Vamos. Puscas, son Moncho. Sí, mira unha cousiña. Ti sabes o que está facendo Elvira co teu local, non? Sí. Non hai que nos recoñeza, amigo. Está acabando con el. Aquilo parece unha xirilla. Sí, home, sí. Xo sabes. Entón, vala botar, non? Como? Está encantado, tipo. Di que gaña 4 veces máis que cando estaba el metido no bar. Sí, que non pensa volver, que non volve pegar pancada na vida. É que nós, que lle importamos unha merda. Non é boa verdade que, como dixo Federer, cando ven todo do revés... Pois nada, hai que adaptarse. Así acaba Mujercitas, o noso libro da semana no Club de Lectura. Que eu non podo vir este bar a sufrir, home. Ben quen contaba, Eu pensei que Mujercitas era a historia dunhas chavalas que se enrollaban unhas cas outras. Están equivocados, estaban. A ver, Virucha, por menos pon a tele, que vai empezar o partido. Diso nada. Temos que facer debate sobre o libro. Vou poñer a Richard Clayderman de música de fondo. Alguén quere máis infusión? Había que pasar a medidas desesperadas. Só nos queda esta opción, amigos. Elvira e Puscas o quixeron, O peor que se pode facer, recorrer ás autoridades. Non te empalenes mucho. Cando ten que ser, ten que ser. Garda Civil. Hola, bons días, que tal? Somos uns honrados cidadáns que queremos denunciar unha barbarie. Sí. Hai un local que está traballando como tetería sen licencia. Sí, unha vergonza, home. Peor que os tablados de Santa Comba. Claro que sí. Sí. No, póñanse en marcha inmediatamente, Vale, ala. Asunto solucionado. Todos contentos. Vaya, todos non. O de cartos que estaba gañando. O feliz que eu era sen estar metido aquí todo o día. Non, tiveron que denunciar. Claro. E agora teño que seguir con esta vida de merda. Alá vai, Moncho, a ilusión da miña vida. Un negocio propio. E íame tan ben, todo o mundo estaba tan contento. Ai, quen sería a mala persoa que nos denunciou? Que mal é eso. Un desgraciado. A envexa é o que ten. Un amargado calquera. Que feliz estou, Sí, traizoei a muller e o meu mellor amigo, vale? E eu non podía deixar de ir ao meu bar preferido, Elvira e Puscas son uns egoístas de carallo. Nada, agora xa todo volveu ao reo.
Kevin xefe. Ás veces, don Anselmo encárgame asuntos complicadísimos, moi difíciles, sí, propios de xente coa que ten moita confianza. Teño que facerlle a compra e os recados. O que pasa é que o outro día non puiden ir e mandei a Kevin. Hola, mandoume meu pai. Díxome que lle fixese os recados. Si que tiña un asunto moi importante que non podía faltar de ninguna maneira. Ben, espera un segundo, aquí. Aquí ten a volta, E máis o tique. Aí o ten. A ver... ¡Ja! Increíble! Estas voltas están ben. Xa, mire, don Anselmo, tiña estes vales de desconto e aproveitei as ofertas, aforrou moitísimos cartos. Ben feito, Kevin, ben feito. Para descontar a próxima vez. Eu creo que está A ver, todo, a ver. A ver. Ui, pero esta lavativa non é da marca que usa mamá. Dixeronme na tienda que este é moito máis barata e é moito mellor. Probaremos. En fin, semella que está todo, os cartos están ben. É increíble, en 20 anos teu pai nunca fixo recados ben, mas eu precisaba. É fácil, eu fixen o que poñía aquí. Sí, fácil parece, pero ese desgraciado sempre tiña disculpas. Que si o asaltaron 20 borrachos, que si fixo donacións a unha ONG, trasplantes de órganos para orcos de Kenia. Un desgraciado. Xa, quere que lle poña a lavativa a súa nai? Eu no que pode axudar eu encantado, don Anselmo? Kevin, sabes amañar os callos dos pés? Sí. Contratado. Moncho, hai que ir facer uns recados. Necesito unhas cousas para mamá. Moi ben, vou. Igual tardo un pouco, a ver que voltas lle trae o que está todo carísimo. Non, a ver, mellor que vaya o teu fillo Kevin. E a partir de agora quero que el se encargue de facer os recados. E seguiu-no chamando. Nos días da miña vida pensei que don Anselmo ia aturar a Kevin máis de media hora. Puxo-lle un sol. Dixo que era o seu asistente persoal. Ata se levaban ben e todo. Increíble. Claro que sí, Anselmo. Como non? Asome dentro dun anaco pola tua casa. Non é molestia ninguna. Veña, hasta agora, veña. Chao. Tratas de ti a don Anselmo? Home, claro. Non é unha relación só xefe-empregado. Hai algo máis, papá. Non quedas con Milucho para ir ao botellón? Non, tiño planes máis divertidos para hoxe. Sigue baixando a bolsa. Eu non sei onde imos parar. Di que sí, Kevin. Di que sí. Un auténtico choio, home, dígomelo eu, que son seu pai. Sou o seu referente, a persoa que máis admira. O seu heroe. Vou facer o que me penta, carallo. Cuidado, Ás veces a xente comportase un xeito moi extraño en canto ten poder. Eu, por exemplo, non son a mesma persoa dende que pertenzo ao exclusivo corpo de carteiros. Son moito máis duro, máis inflexible, máis enérxico, porque non teño medo a nada, home. Cuidado, Lino, que ven tu anai. Non lle digas que me ven, moi gracioso, home. Cala a boca, E apareceu Kevin. Ao principio eu pensaba que co rapaz de asistente persoal de don Anselmo ían ser todo vantaxes. Sí, non se preocupe. Sí, Anselmo, tranquilo. Un momentiño, Anselmo. Papá, estabas aquí? Sí, fillo, aquí facendo unhas diligencias con Puscas falando uns temas. A ver, Moncho, abriremos outra botelliña daquela ou que? Que levamos 5 viños, non máis. Que tan carallán é Puscas, fillo? Ai, non lle faz caso, ti fai como quen que non biche nada. Xa ves, xa. Sí, un maleante, un preguiceiro. Sí, un caso perdido. Sí, non te preocupes, Anselmo. Díxeo a miña man. Vai ver o que é bo. Veña, hasta logo, Anselmo. Chao. Si me gusta, filla, si me gusta, da túa man, dalle duro, home, dalle duro. Quen sexa, non sei, pero dalle duro, que vexan como somos na nosa familia. Papá, podo falar contigo dunha cousa? O que queiras, fillo, pero ti dalle duro, a ese payaso. Dalle. Papá, es unha vergonza para o ministro Anselmo. Claro que... De verdad cho digo, eres un preguiceiro. E que non se volva a repetir un acto indisciplinario como este de estar así nos bares en horas de traballo. Que para a próxima vez vas para a rúa. Bueno,
Vou atender eu aí unhas diligencias. Veña, ata logo. Definitivamente, a cousa non furrulaba. Non ia ben. É seguro que o conto ainda non acababa aí, Estiven falando con don Anselmo e de todos os traballadores hai un que destaca pola súa inutilidade. Que me dis? Seguro que é un desgraciado. É un que sempre chega tarde, que queda dormido no traballo e que intenta escaquearse sempre que pode. En definitiva, un lastre. Hostia, non papaste, bebe. Desembucha. Quen é? Quen é que quero estar diante cando lle diga saber que cara lle queda? Es ti, papá. Decidimos baixar o soldo porque a indemnización xa non é moi cara. Se non, estabas na rúa. Que ben fixen contratando a Kevin como asistente personal. Fixo de maravilla. Parece mentira que dun desgraciado como a ti pueda ser un espécimen como ese. Inteligente, con iniciativa. Ás veces a xenética que caprichosa, Caprichosísimo. E a mamá está encantada con el, falle compaña, xogan xuntos as cartas, ata lle danse os callos dos pés. Ai, Kevin, Kevin, foi o mellor que pasou na miña vida. Kevin críase moi listo, home. Pero cometeu un erro. Confiou demais no seu poder. Querido Kevin, estou encantado contigo. En proba da miña confianza, quero deixarte ao frente das miñas empresas durante uns días. De todas. Iso? Asuntos propios. Verás, vou pasar uns días en Zamora cunha muller. Zamora, xa sabes o que é Zamora. Viso, luxo, perversión, en fin. Non sei, pero creo que non deberías facelo. Por qué? Pois por que non? Porque a tua nai, a miña querida Hortensia, non quere que faga esas cousas. Ele máis eu non o aprobamos. Que careños ti para probar ou dixer de probar o que fago eu, mentecazo? Ai, sí. Pois espera que a vou chamar. Espera. Favoritos... Hortensia. Aí está. Kevin, Kevin. Hola, hola, corazón, que tal? Sí, mira, que o teu fillo quere che dicir unha cousa. Sí. Tiñas el modillo. Vale, vale. Colga, vos gañades, non vou a ningún lado. Sí. Hortensia, ahora non se pode poñer. Veña, chao. Non colga ti. Non colga ti, oh. A cousa foi tan a peor que don Anselmo xa non aguantou máis. Moncho, tes que axudarme. O teu fillo está imparable. Non podo seguir así. E non estaba tan contento don Anselmo. Son uns tiranos. Entre ele e a miña nai van a acabar conmigo. Agora decidiron darme unha asignación para que non gaste tantos cartos. A miña nai está pensando seriamente en cambiar o testamento e deixalo a él como único herdeiro. Carallo, pois sí que pinta mal, Tes que axudarme, Moncho, tes que axudarme. Eses dous van a acabar comigo. No, tranquilo, non se preocupe. Deixo nas miñas mans que creo que teño un plan. Ah, sí? E funcionará? Mira que o teu fillo moi astuto, parece un raposo. Perda cuidado, don Anselmo. Coñezo de sobra a Kevin José. E que pensas facer? Falar con él, ameazalo, secuestralo? Mellor, moito mellor. Como ben din, a vinganza é un prato que se serve frito. E diredes vos, que fixen? Oi, sinxelo. Levei a Kevin ao botellón. Ao principio non quería ir, resistiuse o tipo. Pero en canto empezou a beber co resto da chavalada, o tipo transformouse no verdadeiro Kevin. Non tiña mérito. Éxito seguro. Foi grandioso, Moncho, grandioso, de veras, o mellor espectáculo do mundo. Chegou co cuadro, borracho perdido, e o primeiro que fixo foi matar a Lulú, o can de mamá. Despois aplastou-lle as rosas. Logo baixouse do cuadro, sacou a pirola e mexou por riba dos gnomos que mamá ten no xardín. Cando ela saliu toda alporizada, ele abrazouse e botoulle un gran vómito todo por riba. Grandioso, Moncho, grandioso. Era visto, xa sabía eu. Ai, acabouse, Kevin. Adeus, o favorito. Grazas, Moncho. Non hai de que, don Anselmo. Eu tamén o pasei moi ben, créame. Dende mañá mesmo, Moncho, dende mañá quero que te encargues ti personalmente de ir aos recados. E como premio podes quedar con algo de calderilla. Eu, dous, nada máis, que se non ten vicias. Non sabe que ilusión me fai, don Anselmo. Grazas, Igual enredo un pouco cos recados, pero... Natural. Mocha!
así foi como todo volveu ao seu rego. Eu volvín a facerlle os recados a don Anselmo, sisarlle as contas e aproveitar para non pasar en toda a tarde polo chollo. A felicidade pura e dura. Vale, a costa deso pode que lle acabase co futuro a Kevin, pero xa non tiña moito. Augas medicinais. Hola, amigos. Veño de recollida á miña leira. Coñecedes, non? Había un cheiro raro, non sei, olía mal. Bueno, vaya, ali sempre cheira mal. Pero desta vez era, non sei, un cheiro diferente. E o caralla que viña do regato. Mal asunto. E non será que alguén che botou un bicho no regato? Eso non cheira, Bueno, estarei eu feito a recollida, carallo. Que todo canto bicho morto hai, bótano ali. E que olía? Eu que sei, como ovos podres. Seguro? Moncho, estás de sorte. Como de sorte, estáche dicindo que olía a ovos podres. Cando ves aquí ás veces o bar cheira un pouco e ti ben que protestas. A ver, pois claro, sei que este bar, carallo, parece que nunca veu sobre unha vida. Mira unha cousa, este bar fregas unha vez ao mes faga ou non faga falta, entende, señorito Fino? Se non estás a gusto, arrancas e vas pa unha tetería. E digo che unha cousa, estamos falando de recollida. Non me andes mesturando temas, fai favor, Pero é que vos non vos decatades. Igual son augas medicinais, boas para a saúde. Mas como vai ser eso, vos, payaso? Se cheira fatal, fede. Precisamente que fede, porque é sofre. Coidado, que aquí hai negocio. Non vedes que a xente ora anda tomando augas medicinais e cousas así? Xente tamén é rara de carallo, beber auga, o bo que tal licor café. A auga sabes para o cabal, para joder os caminos, ves? Moncho, que tens que facer é probalas e a ver como che sentan. Chama así. Probas ti, cara, ya se me sentan mal. Coño, é un risco que tens que correr. Non, eu non penso facer. Paga pena, Moncho, paga pena. Mire que si son aguas medicinais, aí tes un filón de ouro, Rompe collóns, mi home. Pues probas, home, probas. La vou, Non podo. Non penso beber isto nin morto. Isto cheira fatal. Que pasa que... A quen lle dou? Teño que atopar a alguén. Alguén bastante parvo. E vai ser moi difícil. Ou non. Pero por que ia tomar eu esa auga? Son teu pai, confía en mí. Sí, como aquela vez que me dixeches que me tirara do balado e saltei e te agachaches ti e que rompín os fuciños. Porque foi por unha boa causa que atopei €1 no chan e foi no coñer, veña, anda, Pero non, que ole fatal, Bueno, a ver, home, veña, podes ser moi bo para ti, podes medrar. E para que vou querer eu medrar? Bueno, ou mellor, podes facer máis intelixente. Igual podes dividir por 2 cifras. Sí, home, sí, claro, que me vai facer... Pero para que quero ser eu máis inteligente, Home, papá? veña, que esta é unha auga moi milagreira, veña. Pero faime moi inteligente. Claro. Podo lle levar a Milucho e a Cristian da Chousa? Porque tampouco quero ser eu moito máis que eles. Bueno, ti podes levar a quen queiras, pero bebe ti antes, anda, bebe. Vale. Bebeu na todo o tipo. Ainda por riba levoulle o resto da chavalada de Lameiro. Anda, carallo. A ver que pasaba agora. E notas algún cambio físico ou algún comportamento extraño en Kevin? O normal. Vaya, que segue sendo o mesmo idiota descerebrado de sempre. Que non foi, non? Pero eso tamén é moi difícil, Caralla, que agora os compañeros tamén beben. Encántalle o sabor a ovos podres. Eu non sei, será como o calimocho do botellón, por que? Ollo, Moncho, que non sei se terás un gran negocio entre mans, Se cadras son aguas medicinais de verdade. Ti crees, home? Hoxe ainda pasei pola recollida e cheiraba peor. Por mellor, bo sinal, iso quere dicir que son de calidade. Se cheiran peor, millor. Eu non entendo nada, Canta ignorancia, Puscas. Iso quere dicir que teñen máis sulfuro. Tanto rollo. Pois podía ser en todo igual. Porque cando vides aquí está o viño picado, lídelo e aí protesta. Moncho, é unha oportunidade que non podes deixar pasar. Ata podes montar un balneario, imagínate. Manda carallo. Unha familia tan pouco amiga da auga, e mira ti que ímos sacar tallada. Bueno, pois este negocio que tes entre mans non podes deixarlo pasar, volvo a repetir. Tes que buscar inversores. Buscar inversores? Sí, señor. E con quen podía falar? Estaba claro. Co xenio das finanzas. E ti estás completamente seguro que son augas medicinais. Seguro non, home, segurísimo. Ao 130%.
cheiran ovos polos, non? Pois logo xa está, é a prova. Sí, dende logo é o que ulen as augas dos balnearios de Postigo. Sí, claro, non, e os expertos din que a auga é boa, é punto. Non tiña por que contarlle que os expertos eran Lino, Kevin e o resto da chavalada de Lameiro. Sabes, estou pensando seriamente en meter cartos niso. Se os expertos din que é seguro, ten que ser seguro. Sí, os expertos non se engañan neses temas, Haría que buscar un nome como Mondariz ou Guidiriz. A ver, xa estou vendo. El balneario de Lameiriz. Parece que dalle máis lustre, non? Sí, pois a verdade é que sí, está ben. Pásate despois pola miña casa e tratamos xa o asunto en serio. De verdade? Sí. Que alegría, don Anselmo. Veña un abrazo. Para aí, tranquilo. Unha cousa non ten nada que ver con outra. Ata Elvira empezaba a creer que tiñamos un gran negocio entre mans. Xa lle dixen a todo o mundo que íamos ser millonarios porque íamos ter un balneario. Ai, Carmucha estaba verde coa envexa. Mamá, papá, teño que dicirvos algo. Agora xa non lo dirás, home, que agora estamos falando de cousas importantes, Xa estou pensando que reformas podemos acometer en canto nos empecen a chover os cartos, Ou compramos outra casa que está baixa nos pequenos. Tamén. Ai, que emoción, imos ser como Biarritz ou como Cuntis. Mira, estou pensando eu tamén que podíamos comprar un avión ou un barco así para movernos por aquí. Teño que dicirvos algo. Bueno, cala a boca un pouco, que tan egoísta, Xa estamos falando a tua nai máis eu. Cala a boca. E de que non me toco moi ben. Non ha de ser nada, ha de ser que estás pegando un estirón normal na tua edad. Mira, en canto acabe de comer, vou falar con don Anselmo para tratar os últimos flecos e asinar o contrato, Estiven falando cos abogados. Dixeron que non había ningún problema en que asinemos ese contrato. Xa o estou vendo. Balneario de Lameiriz. Diga que sí, don Anselmo, diga que sí. Ademais, un establecimiento dos caros, turismo de calidade. O que deixa cartos, tipo alemán. Que contento estou. Pois anda que... Imos ser socios. Sí. Esa é a parte menos clara. Pero que caramba, nada vai impedir a miña felicidade. Moncho, queres beber un whisky comigo? Eu non vou querer. Don Anselmo quería brindar comigo. Era o día máis feliz da miña vida. Quen me ia dicir a min que ao final ías me facer gañar cartos? Ves? Tantos anos aturando a túa estupidez tivo a súa recompensa. Grazas, don Anselmo, grazas. En fin, e onde temos ese manantial tan beneficioso? Na recollida. Onde? Moncho, ali foi onde botamos os purins. Todo iso é tóxico. Sobre todo o sofre. Iso non o pode beber ninguén. Seguro. É veneno puro. Por que non o dixo antes, don Anselmo? Pero, Moncho, se fuches tío que foi tirar ali. Eu non me acordo. Residuos tóxicos. A recollida é o mellor sitio posible. Fágame caso. Agora mesmo vou tirar. Menos mal que non a bebeu ninguén. Sabe Deus o que podería ter pasado. Sí, para matar a calquera que a tomase. Porque non a bebeu ninguén. Non, home, por favor, quen ia beber eso co mal que cheiraba? Non hai en Lameiro ninguén tan estúpido. Teño auga embotellada. Douma meu pai. Niño, tranquilo, non penses agora neso, Sabe mal, pero vai nos facer máis intelixentes. Estate calado, Kevin, non lle deas máis voltas. Mellor que non me relacionen co tema da auga. Auga deume meu pai. E non me daría nada que nos fixese dano. Tomade a todos. Veña, xa está, moi ben, nada, hai que fala a fiebre por ti. Date caladiño, anda, date caladiño. Por culpa da auga esa do carallo, morreron non sei cantas vacas. E agora os pais de toda a chavalada de Lameiro andan buscando no culpable de envenenar os fillos. Mellor que non me relacionen co asunto. Casi que vou botar unha temporadiña aquí na casa, por si acaso, que tampouco se está mal.